¿Estás interesado en obtener algún título de AFP básica? Ven e infórmate en Oyer Baldo Arma de Chantada sobre el título profesional básico de servicios administrativos o de mantenimiento de vehículos. Se tes ou vas cumprir 15, 16 ou 17 anos no inicio do curso, se tes cursado 3º de ESO ou excepcionalmente 2º de ESO, ou se és maior de idade e non tes título de FP nin de ESO, tamén podes acceder sempre que existan prazas libres. Infórmate e inscríbete na nova formación profesional básica na comarca a través do IES Baldo Asma. Non te digo ya. Ah, vas. E voy, además, teño moitas motivos para que marchar. Neste país é política toda mal. Cada presidente que vinha, cada presidente... Bueno, que está fazendo vostedes aquí? Estamos sendo imbéciles. Hola, boas noites. Boas tardes. Bom dia. Estamos ensaiando aquí para o sábado, que temos a vindeira actuación aquí na Tropi Café. De que vai un pouquinho esta obra? Xa ves que vai de moito moro. É unha especie de entrevista á xente que quer expoñer as súas queixas. Agora estábamos con un inmigrante, que é raro, cando todo Dios vaise, isto ven. E agora que a xente quer vir, isto vaise para lá. A ver, para lá, para onde? Me vou para o meu pueblo, joder. Aquí já todo va mal. Non queda nada que facer aquí? Non, polo que se ve, non. Pero ainda queda bastante teatro, actividades de ocio, festas... E no Trópic teño unha cerveza cojonuda. O sábado a que hora? O sábado vamos a actuar ás 11:30 da noite, vamos seguindo a nosa rolda de actuacións, que comenzamos en Coles, seguimos en Taboada, en San Xulián, ora en Chantada, estaremos en Rábade, estaremos en Valadouro, en Trabada, en Vicedo seguramente, en Porto Marín xa está. A Madrid tamén nova tamén nos contratou. A moitos sitios, Sí, en Santiago de Arriba. Está salindo bastante ben a cousa, é verdade que este ano vamos dar comprado uns zapatos novos. Como se chamaba a obra? Vitamina T, que estes ainda non saben o guión, tampouco van saber o título. Entón vamos vos deixar seguir ensaiando que vai cumprir, non? Pois moitas gracias. Non sobrará nada. Moitas gracias por molestarse, por vir hasta aquí. Feliz Navidad. Viva a mellor televisión do mundo. Viva. E a vir todos, eh? E a beber, que o bar tamén está pa iso. A televisión mellor do mundo, o Canal Plus, ás 3 da mañá. Encodificado. Gracias. A vos.